Cunha media de apenas 15 nacementos por ano, o Concello de Lousame busca artellar medidas para reverter esta tendencia e favorecer o incremento de poboación no rural. Así, no marco do seu primeiro plan de fomento da natalidade, o Concello concederá unha axuda económica directa ás familias con nenos nacidos a partir do 1 de xaneiro de 2026. O programa Nacín en Lousame, un orgullo que se debe coidar, a primeira liña de actuación, digamos, a que máis vai a ser, máis partida orzamentaria nos vai a levar, vai ser que a partir de agora os nenos que nazan en Lousame a partir do 1 de xaneiro do ano 2026 van a ter unha axuda económica directa do Concello de 900 euros. Esos 900 euros van a ir condicionados a que teñen que estar empadronados os nenos e alo menos un dos pais durante 3 anos no Concello. Faise así polo tema de que hai familias divorciadas, separadas ou familias monoparentais. Por iso só se vai exixir que un dos pais este empadronado no Concello antes do nacemento do neno e o neno, cando naza, ten que estar empadronado tamén neste Concello e se lle irá entregando a esas familias 300 euros cada ano, así hasta completar os 3 anos e chegar á axuda directa de 900 euros. O apoio económico virá acompañado de outros servizos de acompañamento durante os primeiros meses de vida dos nenos, proporcionado por unha asesora de lactancia. O primeiro obradoiro que faríamos é o xeral de lactancia materna, porque aí xa dende o embarazo, que é moi importante xa ter moita información, xa poderían vir todas esas nais con bebés pequeniños ou xa non tanto, pero empezar sobre todo xa dende o embarazo. E máis adiante, bueno, como xa sabemos que a incorporación ao traballo pois tense que dar na algún punto, compaxinar esa lactancia que só das peito cunha mamá que ten que ir traballar, iso xa é outro mundo que dá moitísimo medo e sí que necesitamos moitas ferramentas. E faríamos pois outro obradoiro sobre o banco de leite para que sepan como xestionar pois ese novo camiño cos seus bebés. Para favorecer a conciliación, o Concello aumentará tamén nun 33% a chega anual á AMPA do Cernadas de Castro e seguirá a apostar polos servizos que xa están en marcha, como o punto de atención á infancia ou o Lousame Concilia. O noso punto de atención á infancia é un lugar onde, bueno, a verdade é que todos os anos está moi solicitado e enchemos todas as plazas, teñen todo o tempo necesario para poder acudir ali, porque só pecha no mes de agosto, co cal é un amplo tempo para que os pais estén tranquilos e poidan levar os seus bebés. E logo temos tamén o servicio Concilia, que o temos en 3 períodos do ano. Temos o Concilia Entroido, o Concilia Nadal e o Concilia Semana Santa. Durante o verán, Lousame ofrece tamén a posibilidade de conciliar cos campamentos e o programa Leisure Activities.